parceros, lo di todo, lo intenté, me cogieron y me batearon mi. Bienvenidos todos, todas y todes a de nuevo a otro vídeo de Cocinando Conciencia, un intento de vídeo perteneciente a esa serie de Experimentando en la Cocina. Si lo vistes bien, intento de vídeo, porque así como pudiste soñar en esa introducción con ese maravilloso fragmento de Reina do Flow, de esa conversa de Charlie, démoslo todo, intentámoslo todo, mas batéronos a la fomos, va a ser o agardemos o único vídeo de maior fracaso publicado até o momento na canle, na que ben sabedes que intentamos neste tipo de vídeos transmitirvos a nosa paixón, o noso interés e motivación porque experimentedes, xoguedes, levedes a cabo experimentos nas vosas cociñas como se cientistas de pro, profesionais de bata branca se tratase con se nas vosas cociñas fora a maioria das follatas e dos laboratorios, aínda que non traballedes cos instrumentos, os utensilios ou os aparellos cos que traballan os cientistas de pro. Todo este tempo que levo sen publicar vídeo demorouse por esta razón, máis por outra, por outro vídeo no que tamén infelizmente tivemos unha serie de complicacións na súa resolución. Non estamos exitosas, máis Milois e máis eu, a hora de facer os vídeos e presentarvos as cousas. Consideramos que, aínda que non sexa o mellor dos vídeos para publicar e menos para transmitir ese espírito de xerar entre a xente que poida chegar a él a través da pantalla, pois animarvos a facelo nas vosas cociñas, pois tamén era un xeito de transmitir que na ciencia tamén acontece isto. Non só cando recibimos esas novas nos xornais ou que nos chegan por calquera dos medios de comunicación de que se levou a cabo tal achega ou descubrimento ou avance. Ao longo desa pesquisa, desa investigación, sufríronse fracasos, sufríronse pues non sucesos na hora de obter resultados ou conclusións significativas, ata se tivo que facer reformulacións da hipótese inicial, de todo o experimento, modificacións das variables e demais cuestións para poder dar co problema e tratar de resolvelo e chegar a un resultado. En moitas ocasións, como así acontece nas matemáticas, hai veces nas que non se atopa a solución, aí están os problemas NP. Esa foi a razón pola que publicamos este vídeo, para deixar constancia que non sempre hai suceso, nen na vida en xeral, nen na ciencia, nen calquera cousa que cada un se poida plantexar. Como decía o Churchill, ou iso é o que din, que dixo, o éxito é ir de fracaso en fracaso sen perder o entusiasmo, non? Pois para iso estamos e aquí está este vídeo. E tamén nos produce moita mágoa e moita dor porque era un vídeo moi sinxelo, moi curtiño de explicar o trasfondo que voltábamos ao mundo da química. Era moi sinxeliño de explicar, non tiña moito fondo científico e temos dous experimentos que amosaremos igualmente. Nun simplesmente era explicar a reacción que ocorre entre dous reactivos que ben coñecidos por todos vós e que de seguro agardo que un deles polo menos o teñades nos vosos cuartos de baño, nos vos bañeiros, nas vosas caixiñas de primeiros auxilios. Son por un lado o noso ben querido e máis coñecido nesta canle porque xa participou non sei cantos vídeos, Amido de Billo ou Maicena. E por outro, este tan importante das caixiñas dos bañeiros, caixiñas de primeiros auxilios, porque é imprescindible para a limpeza e desinfección das feridas, que non é outro máis que o coñecido comercialmente como Betadine, marca branca, o que sería a solución de povidona iodada que contén iodo, non? E que nos servía en ambos dos casos para presentarvos as dúas reaccións, que logo falaremos delas a continuación, onde o proceso fundamental é a unión das moléculas, dos ións, neste caso a solución da povidona iodada,
con as moléculas da amilosa se sabedes que o amido é un polisacárido formado por a amilopectina, que é máis ramificada, e a amilosa, que é máis lineal, pero que se dispón no espazo formando unha escada helicoidal, como a cadea do ADN. Entón, nos socos que se forman entre cada balda da escada, pois únense os ións da povidona iodada e dan lugar a unha modificación da estrutura da amilosa e como reflicte a luz, pasando de ter unha cor branca ou, no caso do engrudo, a solución do amido con a auga medio translúcida ou transparente, a coiodo ter unha cor moito máis azulada ou chegando a ser ata preta se a concentración de amido é moi alta. E do mesmo xeito, noutra reacción, que neste caso sería un poquinho máis complexa, máis simples tamén de explicar, que ese composto que se forma pola unión da amilosa máis os ións da solución de povidona iodada dá lugar a un composto que é o ioduro, que en presenza da vitamina C dá lugar a que se modifique de novo a cor ou modificar o xeito no que se reflicte a luz, porque a vitamina C en presenza dese ioduro, o composto que se forma a unir o iodo coa amilosa, se reduce á vez que a vitamina C se oxida, non? É unha reacción que sería unha titulación no laboratorio, que nos desculpen os químicos, as piñas podemos levar a cabo nas cociñas dun xeito menos técnico, sensible, porque non dispoñemos nin de buretas, nin de matraz Erlenmeyer para facelo, e no noso caso, veredes, nin dispoñemos de contapingas ou pipetas Pasteur ou cousas así máis precisas para contar o número de pingas que producen ese momento no que se detecta esa oxidación da vitamina C e reducción do ioduro ao pasar dunha cor, neste caso, preta ou máis ben azulada do engrudo do composto entre o amido máis o iodo coa vitamina C. Logo ensinaremoslo e explicaremos o porqué. Ben, como estamos transmitindo en todo este vídeo, é un sentimento de fracaso absoluto, amosarvos o primeiro dos experimentos, que é o de empregar, neste caso, o iodo como axente indicador da presenza do amido en alimentos nos que, polo seu tipo de presenza e pola súa composición, non agardaríamos que estivera presente o amido. E só dispoñendo unhas pequenas pingas de iodo, podemos, se se dá lugar a esa coloración preta ou azulada, saber canto contido de amido estamos a falar. E por iso, como podedes estar a olhar nas imaxes, empregamos como control, podes empregar unha fatía de pataca, nos empregamos unha fatía de pan de forma, porque como ben sabemos, non só ten amido a pataca, senón tamén a fariña co que se fai o pan de forma ou calquer tipo de pan, sexa integral ou non, porque é o composto principal da semente ou do grao do cereal do que se trate. E vedes que ao poñelo inmediatamente, pois aparece esa mancha ou esa coloración ben preta, ben negra polo alto contido en amido. Se nos vamos ao primeiro dos casos, que neste caso empreguei, pesquisei e busquei no mercado un friame de, neste caso é de lacón de porco, ou chamaremos en castelán paleta cocida, que está ben empregada a denominación, logo explicaremos por qué, regulamento 1169/2011 ten a culpa, e tamén o que logo quero vos transmitir no asunto. Está case que no suceso, porque sí que semella que se tiña un pouco de preto, de negro, mas non todo o que eu gostaría, tendo en conta que logo vos lerei a continuación, e logo tamén sobre unhas pequenos anacos ou pedaciños de salsicha que tamén pesquisei e busquei para que tuvera amido na súa composición, pero na que, non, como podes estar a ollar, non foi de todo o suceso que eu agardaba, porque non tinguiu a salsicha esa cor ben azuliña ou esa cor ben preta como eu agardaba, porque ao mellor pois tamén debíamos empregar esas pingas de iodo sobre unha emulsión, non? Batendo un poquinho con auga este tipo de produtos, facendo como unha masiña, non? Unha pasta
para que se disolvera mejor o amido, pues a lo mejor ese fue o erro, pero con este sea segunda vez que intento, la primera fue un fracaso absoluto, no extinguí ninguna de las dos opciones, en aquel caso fuera xamón, se teño, porque fue tal a xenreira que yo pillé, a mágoa, o dor que me produciu, que no sé si perdí a foto do momento, mercar a xamón, friame de xamón, o que se coñece mal coñecido como xamón de York, disculpade, e xamón cocido extra, que teñen obviamente composicións de carne moi diferentes, e por tanto o amido que se emprega en ambos os casos, porque a industria alimentaria quere ofrecer sempre, lembrade, ainda que non sexa moi saudável, é alimento seguro dende o punto de vista alimentario, tanto nas súas características físicas, químicas, como nas súas características microbiológicas. E tamén para que non se estrague o máis axiña e que o consumidor o poida mercar nos supermercados e que teña unha vida, pois, a sabedes, non? Esas datas de consumo preferente ou datas de caducidade tan importantes para a industria alimentaria. Ben, pois, por que aconteceu o que estades a observar? Porque no primeiro dos casos, pois, seguindo o que di ese regulamento 1169/2011, sabemos que ao ler as listas de ingredientes, isto é moi importante cando aprendades a ler as etiquetas dos alimentos, neste caso, neste produto, hai que fixarse en dúas cousas para que a industria alimentaria non nos engane nem aplique incorrectamente este regulamento. O primeiro é a denominación comercial, é dicir, o nome que aparece máis en grande, que no caso de que sexa a composición, o primeiro ingrediente, neste caso é la com de porco, o porcentaxe que ten é o 55%, que pon aquí, nunca nos podería poñer que é la con de porco extra, porque entón a porcentaxe estaríanos enganando. Tería que ser maior ou igual ao 75%. Está ben posto, aí tedes, a denominación comercial é correcta. Neste caso, ao ser o 55% de, neste caso, paleta de porco, noutros casos xamón, lembrade, non xamón de York, tería que levar o nome de friame, vale? Ese tería que ser o nome de denominación comercial correcto, axustándose a ese regulamento 1169/2011. E seguindo con eso, ese 55%, obviamente, por iso é friame, ten que ser o que ven sendo o lacón de porco, o paleta de porco, como queira chamalo. O segundo ven sendo auga, é dicir, estamos mercando 55% de carne e logo outro tanto por cento de auga. E o terceiro, o amido. Ollade en que porcentaxe ten que estar, porque está na posición terceira. É dicir, está unha porcentaxe inferior a 55%, pero suficientemente alta con respecto ao resto, non? Porque despois xa aparece sal, xa aparece silificantes, estabilizantes e demais compostos que estarán en proporcións menores. Pero ten que estar, como imaginadevos, unha proporción entre un 15% ao mellor ou un 25%, suficiente como para dar lugar a unha reacción bastante potente, non? Como o iodo, cousa que non sei se de todo aconteceu ou que se puido ver ben no experimento que fixemos. E logo, o tema das salsichas, que, na verdade, para min foi o maior dos fracasos neste experimento, porque pesquisei, andiven a buscar no mercado os diferentes tipos de salsichas para verse na lista de ingredientes, porque sabía que tiña que aparecer nalgúnha o amido, moitas non aparecían outros compostos, ata que atopei estas, porque aparecía o amido. Só que non me decatei dunha cousa, que o amido neste caso, fixadevos, aquí a lista de ingredientes di salsicha cocida, estilo Frankfurt, sabor afumado, carne separada mecánicamente de polo, isto xa sabemos, a salsicha está feita deste tipo de CSM, non? O segundo ingrediente, ao igual que acontece no friame, non deixa de ser auga, porque senón a ver como facemos esa pastiña, esa masiña, non? Para dar lugar a esa forma. Graxa de porco, obvio, destrosa, ollo destrosa, é o mesmo que dicir glicosa. Sal, olliño, o sal, lembrarevos que no friame estaba despois do amido, é o amido, é dicir, o amido aquí está na sexta posición. Por iso, ao mellor, non sei se terá que ver ou non a emulsión ou facer aí unha pastiña,
ao mellor a sexta posición quer dicir que hai menor porcentaxe de amido, en vez de ter o 15 ou 25% que tería no friame, aquí estaríamos falando dun 10% ou menor porcentaxe, porque logo xa aparecen pois os estabilizantes, as especies, os aromas e demais cousas que precisa a industria alimentaria para facer que estes alimentos non saudables, pero sexan o máis comestibles posibles, que teñan unha longa vida e que sexan do punto de vista organoléptico e microbiolóxico seguros alimentariamente. Ben, pois iso é o que aconteceu por ese lado. E logo, o maior fracaso do vídeo, que foi a segunda parte, o experimento para nós máis rechamante, máis ilustrativo, máis sorprendente, que serviría para a rapazada, para a cativada, ensinarles que non só as naranxas ou os limóns teñen vitamina C, senón que outras verduras, outras froitas ou até outras hortalizas ou mesmo os zumes que toman xa comercializados non teñen por que ter o mesmo contido de vitamina C que a laranxa recén exprimida, que foi eso que vos comentábamos de facer unha solución de auga con ese amido, engadirlle ese iodo ata formar esa solución de cor azul ou preta, que sería a nosa solución indicadora, e logo cos diferentes sucos ou zumes de cada un dos compostos, partindo do control, que é esa pílula efervescente de vitamina C de concentración coñecida, poder observar como ao engadirlle a solución indicadora se contiña vitamina C, ese yoduro que está presente, que dá esa cor preta ou azulada, modificábase a unha cor transparente por esa reducción do yoduro e oxidación da vitamina C. E como podedes estar olhando aí, fixemos dous intentos modificando as variables. Nunha seguimos o protocolo, a receita que está en internet.
dicir, nunha fixemos a mestura a temperatura máis fría e outro fixemos a mestura, é dicir, a obtención do ioduro con a temperatura que pon na receita. E puidestes ollar aí nas imaxes como prácticamente en ningún dos casos se observa que a cor azul ou medio preta, que ao mellor tamén nos pasamos un pouco coas pingas de iodo para formar o ioduro, se volve transparente. Acho que hai un vídeo onde no caso da control, cando añadimos a píldora efervescente de vitamina C, aí mamilois consegue nun momento dado chegar ao que sería esa titulación, non? E faise transparente a solución, só que logo engade un pouquinho máis e xa vira unha cor máis amarela. E despois é canto menos chamativo nun dos experimentos que fixemos nun deses intentos que o zume ou o suco de laranxa que mercamos, o que se envasa, teña unha coloración moito máis, como que modifique máis a coloración, desculpade, do ioduro que o propio zume ou suco de laranxa recén exprimido. É dicir, e aí acho que foi porque o regulamento da 1924/2006 xogou unha mala pasada, porque ese é o regulamento onde están as alegacións nutricionais que ten que ter a industria alimentaria e eu, polas presas, porque isto foi un día que puxeme a pesquisar, tanto pesquisar os danados dos produtos cárnicos con amido, collín un tipo de suco ou zumo de naranxa sen fixarme que poñía como alegación nutricional alto contido en vitamina C. É isto que quere dicir por ese regulamento da 1924/2006 que ten que ter o dobre de cantidade de vitamina C do que sería a alegación fonte de vitamina C. Sabendo que dentro do que a naranxa non é o alimento con maior contido en vitamina C, pois podería chegar a entendelo por ese regulamento. Mas logo, no segundo experimento que estaredes a ver, cando engadimos a laranxa recén exprimida, recén sacado o zume ou o suco, vedes aí que non acontece o mesmo. Entón, a miña cabeza fixose fum e non entendeu, expandiuse, como reventou, porque non entendeu como é que aconteceu diferente. E logo, tamén tedes aí, porque intentámolo unha terceira vez con o tema do control, da vitamina C. E acontecía que, o que podedes estar aí ollando, coa vitamina C viraba a cor, mas cando poñemos o zume de laranxa, non viraba a cor, quedaba a cor do ollo duro, azulada ou preta. E se deixaba reposar, no momento que deixaba reposar, sí que modificaba a cor, pero a medida que remexías, voltaba a estar a cor uniforme, azul ou preta. Sigo sin entender, do mesmo xeito que de seguro non ollades a modificación que acho que aí foi un problema na hora de facer o suco ou zume tanto do espinafre como do pirixel, porque hai unha variación de cor en ambas as dous intentos, pasa unha cor verde, verde intensa en ambos os dous casos, que xa vedes como que hai variación no zume. O perixel é un verde moito máis fosforito, máis clariño, o espinafre dá un verde moito máis escuro. En ambos os dous casos sí que virou. O do pemento é increíble como virou a cor vermella no momento, e logo o suco ou zume de froitas variadas, que eran ananás, uva e mazá, pois aí eso quedou unha cousa indeterminada que tampouco entendín ben porque dou esa cor tanto no primeiro intento como no segundo intento. Entón, que decidimos? Pois darlle outra volta máis e probar o típico experimento, que este sí que o podedes atopar en moitos vídeos de internet, que é o máis sinxelo, e que compañeras miñas dixeronme que era o que máis suceso daba, que era o de coller, pois poñer unhas pingas directamente en auga, facer unha solución, non do iodo, pintar nun papel, o papel é celulosa, a celulosa é un polisacárido que contén tamén amilosa na súa composición, e vedes que queda azul. Cando lle engadimos con o pincel os diferentes sucos, se estes teñen a vitamina C, esa cor azulada
ou preta, desaparecería e quedaría branco de novo o papel. E vedes que o fixemos, se ben é certo que xa fixemos o que estaba oxidada a vitamina C con respecto ao yoduro, en ningún dos casos se ve que quede a cor azul no papel. Non entendemos o motivo nin a razón, e por iso, ante tal fracaso, ante tal desconcerto, ante tal falta de entendimento, ante tal falta de explicación, porque non son quen, nin sequera eu, diante da cámara, tardei un montón en facer este vídeo porque non achaba o xeito de explicarvos que explicación científica lle podía dar ao asunto. Se me ocorre pensar que isto pode ser a un erro tanto na primeira das reaccións como na segunda das reaccións a hora de disolver. A verdade, sinceramente, dos primeiros vídeos que fago para Canle, na que non son quen, dende o punto de vista como bióloga, como xente que coñece algo de ciencia, que coñece o proceso, que leu sobre o tema, que pesquisou sobre as reaccións, podemos dar unha explicación ao que aconteceu. Así que agardo que gostarades do que vistes, agardo tamén que alguén, por favor, intente, compartillerei por abaixo na caixinha de descripción a receita para facer o que ven sendo a detección da vitamina C nos alimentos, que o intentedes na vosa casa, que o fagades, a ver se hai quen consegue suceso nos resultados, consegue esa cor, ese cambio de cor no caso de detección da vitamina C, así que sirva tamén para que me deades como unha tapa na cara e me digades: Tatiana, racha aquí, isto fai super ben, super sinxelo, es unha estúpida que non soubeche facer ben as coisas. A verdade é que non sei se foi a tempada, non sei se foi a ocasión, mas non sei que máis dicirvos para darvos unha explicación. Como sempre, ficar super, super, super obrigada a todos por chegar ata aquí, porque vexade o vídeo, xa sei que quedou longo, mas é un vídeo complexo pola situación, pola explicación, por tratar de amosarvos todos os intentos para que vixades que non foi por mor de non intentarlo, de non tratar de darlle aquí ao machín, aos miolos, de buscar unha solución, mas non fomos quen. Xa sabedes que tamén somos dúas, e mamilos temos os seus problemas, e cada vez ten máis, por desgraza, non dispoño de máis axudantes, así que soiña, teño que facer as cousas, co cal isto tamén é outro handicap, se me disculpades o anglicismo, co que ter en conta. Nada, ata aquí o vídeo, desculpade por non ter outra explicación científica, non sabedes ata que ponto me sinto avergoñada, me sinto mal. Xa sabedes, se vos gustou, matapiollos para enriba, compartide para que a xente entenda que na ciencia e nas cousas tamén hai fracasos, non é sempre suceso. Dadelle ao sinal ou a campainha para que vos avise cando o YouTube publique un novo vídeo. Suscribidevos se ainda non estades suscritos, porque aquí, como podedes ollar, compartimos os éxitos, os sucesos, tamén os fracasos e as cousas que non saen ben, porque de todo se aprende, tanto do que sae ben, porque é onde nos amosa o coñecemento directo, observable, visible, como do que se fracasa, porque nos serve para repetir, mellorar, aprender e voltar a facer. Beixiños grandes para todos, aperta forte, vémonos no seguinte, deica logo a todos.